O sábado será o día central do 16º Rally do Cocido. Dende primeira hora da mañá van comenzar a ruxir os motores dos 114 pilotos inscritos. Haberá 5 tramos con 2 pasadas cada un: Monte do Faro, O Couto, Castro, Lebozán e Ventosa. Home, os treitos de Lalín son moi... A verdade é que todos os pilotos dicen que son moi delicados porque son teñen zonas estreitas e asfaltos moi resbaladizos, entonces son moi complicados. Por encima, hai que añadirlle a climatoloxía daqui da zona, que sempre fai frío, suelen estar sempre moi húmedos, entón pois, é un dos rallies do campeonato máis delicados. Este, xunto co da comarca do Ulló, eu creo que son os dos rallies máis complicados do campeonato. O tramo de Rodeiro vai quedar recurtado a 7 km por cuestións técnicas. Dende a organización auguran un alto nivel por parte dos pilotos. Pola escudería Larindeza van a sair, eu creo que son 5 pilotos. Creo que baixamos un pouco en cantidade, pero si ganamos en calidade a nivel de pilotos, porque decir que entre os 5 primeiros 2 pilotos son da escudería Larindeza, decir que hai outro piloto da zona, Ricardo Silva, que sale con Mitsubishi Evo 9, que é tamén outra gran novedade. Este home viña facendo carreiras de montaña, é o primeiro rally que vai a facer, pero con unha montura moi boa. Pese a que o orzamento deste ano se recurtou un 10% con respecto á anterior edición, a organización conta con 80.000 euros para ofrecer un rally de calidade no que prevén a asistencia dunhas 40.000 persoas.